Ola, queridas amigas e queridos amigos do Ateneo Atlántico. Nestes días difíciles, nestes días negros, é un placer compartir con vos dous poemas dentro desa iniciativa que se chama Ateneo na Casa. O primeiro fala de palabras. Que as traia de novo que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras. Levounas o vento a cambio de nada, deixoume unhas follas, rumores, borralla. Palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, no vento zoaban. Este poema naceu a partir de dous versos de Bernardino Graña que dicían: o vento levou follas e palabras, levou rumor e ruído. E outro poema de esperanza. A nena sente que o chove no corazón dos seus pais. Pinta un paraugas vermello nun papel cheo de ventos, de bosques e de outonos. É un paraugas fermoso, río de metal, tea de fume. E dállelo con esa expresión que só teñen os cativos que venceron o frío despois de atravesar os camiños da esperanza. E esa esperanza vestida de paraugas vermello fai que a nena pense que quizáis, a partir de agora, chova un chisco menos no corazón dos seus pais.